Rede Galega de Música ao Vivo foi posta en marcha en 2007 pola Axencia Galega de Industrias Culturais, Agadic, en colaboración con Clubtura, a Asociación de Salas Galegas de Música en Directo. O obxectivo desta programación é lograr a consolidación dun circuito musical estable que sirva como plataforma de promoción para bandas e artistas de todos os estilos. Benvidos a Enrede, un espacio para disfrutar de actuacións en directo e descubrir aos músicos e salas pertencentes á Rede Galega de Música ao Vivo. Esta semana visitamos Culleredo para coñecer a Sala Forum Celticum e achegarnos ao blues acústico da man do grupo coruñés Mickey Nervio and the Bluesmakers. Whiskey brother, after a while. Hey Mo, Hey Mo, hello John. hello John, There's your town, in your town, the body's blue. the body's blue. We're gonna drink a little whiskey brother, after a while. Oh, after a while, After a while, oh, after a while. after a while, We're gonna drink a little whiskey brother, after a while. Oh, after a while, after a while, oh, after a while. after a while. We're gonna drink a little whiskey brother, after a while. Oh, after a while, After a while, oh, after a while. after a while, We're gonna drink a little whiskey, brother, after a while. Oh, after a while, after a while, oh, after a while. after a while. We're gonna drink a little whiskey, brother, after a while. Hey, Mo, Hey Mo, oh, tell it Sue, tell it true, tell Mary Ann, tell Mary Ann, and tell Mary Lou. tell Mary Lou, At your town, in your town, we'll play around. play around, Got a little whiskey, gonna take a whiskey, and play a little too. play a little too. We're gonna drink a little whiskey, brother, after a while. Oh, after a while, After a while, oh, after a while. after a while, We're gonna drink a little whiskey, brother, after a while. Oh, after a while, after a while, oh, after a while. after a while. We're gonna drink a little whiskey, brother, after a while. I'm gonna tell you, brother Tom. I'm gonna tell you in your town. I'm gonna tell you where I got. I'm gonna tell you in my heart. Little whiskey, brown wine, gin and scotch and soda sometime. After a while, After a while, oh, after a while. after a while, We're gonna drink a little whiskey, brother, after a while. Oh, after a while, after a while, oh, after a while. after a while. We're gonna drink a moonshine liquor after a while. After a while, the thing is. Este grupo coruñés leva xa casi 20 anos disfrutando do blues, ben sexa no escenario, ben sexa nas rúas da Coruña, onde non é difícil atopalos.
Bueno, Miki Nervio and the Bluesmakers é un proxecto que naceu fai 19 anos e pico xa. Nada, un proxecto basado no blues puro e duro, amantes do blues perpetuos, e aquí seguimos, a pesares de contravento e marea, pois, loitando co blues, como sempre, que é o que levamos na alma. Bueno, nós empezamos facendo blues eléctrico, lóxicamente a nosa xeración está basada nos anos 60-70, entón o blues blanco foi o que máis nos influenciou, ou polo menos a mí, no principio. A partir de aí empezamos a facer blues, estilo Chicago, tiñamos batería, teclado, en fin, guitarras eléctricas, o que pasa que, co paso dos anos, pois fomos irnos máis hacia atrás, empezamos a profundizar no que realmente é o blues auténtico de raíz, e nos fomos largando hacia tendencias máis campestres e máis acústicas, lóxicamente. En realidad, el batería se les fue y entré yo que toco la tabla de lavar. O sea, no tuvieron más remedio. Eso tamén ten que ver, efectivamente. A partir de eso, os 5 anos que levábamos tocando blues eléctrico foi cando empezamos a facer blues acústico e empezamos ao mesmo tempo a rebuscar material de principios de século, que é onde estaban os grandes mestres deste tipo de música, e cada vez flipamos máis con ese tipo de historia e aí seguimos hasta hoxe en día, claro. Everybody vision. Everybody's vision. Oh, everybody vision. Everybody's vision. Yes, everybody vision. I believe I'm vision too. Oh, I rock no sugar in a rock no town. Come on, my baby, gonna let me round. Yes, everybody vision. Everybody's vision. Oh, everybody vision. Everybody's vision. Yes, everybody vision. I believe I'm vision too. Come on, right. My hand, yes, everybody vision. Everybody's vision. Oh, everybody vision. Everybody's vision. Yes, everybody vision. I believe I'm vision too. I got trouble in mind, got a trouble in me. I got some sugar in the life for me. Yes, everybody vision. Everybody's vision. Oh, everybody vision. Everybody's vision. Yes, everybody vision. I believe I'm vision too. Vision too. Oh, everybody vision. Everybody's vision. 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 Oh, everybody vision. I believe I'm vision too. Oh, everybody vision. I believe I'm vision too. Oh, everybody vision. I believe I'm vision too. Muchas gracias. Everybody's vision. Míralo. Gracias. Se Miki Nervio and the Bluesmakers nace na cidade da Coruña lá polo 1992, o blues naceu cando a poboación escrava do delta do Mississippi adapta ritmo e fórmulas africanas con instrumentación e melodías europeas.
surdindo a primeira música negra xenuinamente americana. Estas podían ser de dous tipos. Nun estilo máis vocal e influenciado polos himnos evangelistas, teríamos os espirituais e, por outro lado, as cancións de traballo, nas que o propio ritmo de traballar sería o que marcaría o son. Nun principio, a instrumentación para este blues era simplemente a guitarra, xa que era o único instrumento que lles permitían ter os escravos. Este blues tiña unha cadencia lenta, triste e solitaria, porque nacía do lamento e as penurias duns campesinos explotados, pero tras a Guerra de Secesión entre 1861 e o 65, hai un éxodo destes músicos hacia as grandes cidades do norte, e o son enriquécese para expresar unha máis rica vida social e un ritmo máis acorde coas cidades. O contacto co jazz, que naceu tamén en Nueva Orleans, gaña ritmo e incluso posibilidades de baile. É neste punto no que se encontraría o blues que realiza Mickey Nervio. Un blues aínda acústico no que se utilizan armónica, tabla de lavar e guitarra, como no máis primitivo, pero xa contaminado polo ragtime, Dixieland ou o blues de Chicago anterior á guerra. No seu son podemos apreciar que lle debe tanto a ese blues primitivo como ao primeiro jazz desenrolado por Red Nichols ou Ray Vedderbeck. Disfrutamos de pinceladas na súa música que nos recordan a Robert Johnson, Muddy Waters, Sonny Boy Williamson, Washboard Sam, Big Bill Bronzy e incluso xentes máis modernas como John Money. Keep on traveling all the way. I hanging around my baby. I hanging around my baby. I'm hanging around my baby. Yes, I sing the same old blues. Oh, I'm raggedy my money, raggedy my friend, raggedy my honey. Keep on trying all the way. I hanging around my baby.
Forum Celticum é un local que leva dende o seu nacemento apostando pola música en directo. Dividido en dúas plantas, a da arriba está dedicada para un ambiente máis tranquilo e relaxado, e cando chega a hora de bailar baixamos as escaleiras e atopamos unha excelente sala preparada para escoitar e desfrutar da música en directo. Marco é o artífice da dirección deste Fórum da Música que atopamos en Culleredo. Pois, a ver, o Fórum Celticum é un bar temático irlandés, un Irish pub, para que se un pouco a xente, pois que xurdiu como unha idea de uns amigos e faixe 12 anos que estamos funcionando. E, bueno, pois neste local, aparte de ser unha cervexería, unha cafetería, onde podes tomar unhas tapas, tamén temos un apartado para música bastante importante. E levamos 12 anos ininterrumpidamente facendo todas as semanas concertos. Por aquí xa pasaron un elenco de músicos de prácticamente toda Galicia, sobre todo traballamos con xente daqui da nosa terra. Empezamos como máis ben coa música folk, non? Pero o que pasa é que, como todo, pois hai que estar abertos a máis estilos musicales. Ahora mismo, o que máis pois se identifica o local é con música rock and roll, con música blues, con algo de jazz tamén, o folk tamén de vez en cando, pero bueno, sobre todo máis rock, versión, sobre todo de grupos a nivel internacional, non? Gracias a todos, de verdade, un placer, moitas gracias.
La red galega esta empezó hace unos años de una forma así un poco experimental, digamos, ¿no? Y ahora se está profesionalizando bastante, de manera que ahora, si un grupo quiere estar en la red, tiene que tener un IAE, ¿sabes? Hacer las facturas con el IVA y todo eso. Y claro, lo que pasa en realidad es que la mayoría de los grupos aquí no son profesionales. Entonces no pueden acceder directamente ya por imposibilidades de papeleo a la red, por mucha calidad que tengan. Non estou de acordo porque ti falas con calquera empresa que te pode dar de alta e o IAE o de menos. Entón, o problema é administrativo, non é problema dos músicos. É dicir, se piden unhas cousas, eso podes facelo. Ti podes falar con, e coñecemos unha chea delas, con empresas que che dan de alta sen ningún problema. O problema... Coñeces ti, pero non todo o mundo. Pero poden preguntar, claro, temos internet, temos... Este é o momento da comunicación. Non sei, quero decir, pero precisamente estás haciendo que esa gente esté como dando el paso a una profesionalización que no es real. Chegados a este punto, será mellor volver ao concerto. Traveling around, I got my mojo account, get my traveling around. I got my mojo walking, yes I sing the same old blues. Got my mojo account, get my traveling around. I got my mojo account. Get my traveling around. I got my mojo walking. Yes, I see the same old blues. I got my mojo walking. Got my mojo working. Got my mojo walking. Got my mojo working. Got my working. Got my working. Got my mojo walking. Got my mojo working. I got my mojo walking. Yes, I see the same old blues, the same old blues. Traveling around, I got my mojo account. Get my traveling around. I got my mojo walking. Yes, I see the same old blues. I got my mojo walking. Got my mojo working. Got my mojo walking. Got my mojo working. Got my working. I got my mojo walking. Yes, I see the same.
sí señor. Baila Carolina. Bailé, sí señor. Baila Carolina. Bailé, sí señor. Baila Carolina. Bailé, sí señor. Dime con quién bailaste. Bailé con meu amor. I got my mojo walking. My mojo walking. I got my mojo walking. My mojo walking. Got my brrrr walking. My brrrr walking. Got my mojo walking. My mojo walking. Got my mojo walking. Yes, I see. Oh, yes, I sing. Yes, I seem the same old Lord. Gracias a todos, de verdad. Como que non é real. No es real, porque como tú has dicho, van a sacar 2 bolos en todo el año. Claro, entonces, ese é o problema. Pero que problema ten cotizar a Seguridade Social? Que o que diste? O problema é ter 2 bolos, non cotizar. Non. ya, pero si tú eres músico y vives de eso, te interesa cotizar en la Seguridad Social. Pero al que vive de otra cosa y tiene un grupo como afición, no le interesa. Non le interesa, Lo que le interesa es tener bolos. pero entón estamos falando de outra rede, xa, de outra cousa. Bueno, estamos hablando de una red de conciertos, pero no tiene por qué ser tan vinculada a profesionalizar el sector. Pero non é porque no, bueno, Ti cando vas traballar de técnico de son non estás dado de alta. coño, Non sí, cotizas a vale, Seguridade sí. Social. Pois cando fas música tamén, non vexo que sexa un problema. Pero es mi profesión. E que problema? Pero ¿para cuántos puedes decir de los músicos que hay aquí que es su profesión? ser Pois músico? ese é o problema, que non pode ser a profesión porque teñen 2 bolos. Non que coticen a Seguridade Social. Sí, pero tampouco podemos basear a profesionalidade ou que un grupo poida vivir, digamos, da música basándonos solamente nunha rede proposta por unha institución. Posto. Eso é, Claro. creo que un autoengano. Está ben como outra alternativa máis e con unha maneira de dar a coñecer Posto, de acordo. a moitos grupos e de ter algún sitio onde poder ir, que ademais para a sala, sobre todo, é moi interesante, máis que para os músicos aínda. Evidentemente. Pero bueno, eso tamén é importante, porque se hai concertos, hai tamén axuda a que haxa máis afición a que a xente vai aos concertos. Hoxe en día, por desgracia, a maioría das salas que non entran dentro desa rede apenas se arriscan a facer concertos. Sí, sen dúbida é unha conversa que nos invita a reflexión. A música está nun momento no que a xente pon o listón moi alto. Cal queres que o nivel en Galicia? Eu penso que é alto, o nivel musical de Galicia é alto. Eu penso que hai moitos grupos galegos da zona de Ferrol, sobre todo me sorprenderon moitísimo o nivel musical que teñen. Que de Ferrol, de calquera parte de Galicia que viñeron, pasaron por aquí, eu penso que temos un moi bon nivel musical. Desde o meu punto de vista, cuidado, desde a miña opinión, humilde opinión, vamos. E que che parece a labor que realiza a Rede Galega de Música ao Vivo? Home, eu penso que a rede axuda a estes grupos a manter o nivel. Despois o grupo, lóxicamente, o que ten que ensayar son eles os que teñen que mellorar, pero eu penso que ao nivel que hai de grupos na Rede Galega é un nivel bastante aceptable. O Fórum Celticum leva anos apostando pola música en directo. Dende a túa visión de programador, como ves a rede? Home, a idea que tiveron partindo do Agadic, que de tal, me parece unha idea fabulosa, porque a nós, personalmente, nestes tempos nos axuda moito. A traer grupos, conxuntos musicais, grupos musicais que co caché limitado que ten a nosa sala, nós, por exemplo, non poderíamos pagar.
Miki Nervio, eu son fan perdido, porque Miki Nervio ten un concepto así como de expansión, implosión, porque poden tocar no sitio máis pequeno e poden tocar no sitio máis grande. Son xente, además, que teñen unha cultura musical do blues dos anos 30, dos anos 20. Blind Boy Fuller e xente así que fan un repertorio, claro, que o contrabaixo, que ti sabes ben, é un pouco complicado de trasladar un sitio a outro. Hombre, de culleredo a cambre é un pouco complicado. Agardamos que vos enredarades a gusto co blues acústico de Miki Nervio de Bluesmakers. Vémonos a vindeira semana para continuar en Rede. Walk with me, oh Lord, walk with me. Walk with me, oh Lord, walk with me. All about what I choose a journey. I need a Jesus to walk with me. Be my friend, oh Lord, be my friend. Be my friend, oh Lord, be my friend. All I want to be, I could the journey. I need a Jesus to be
oh Lord, to walk with me. Be my friend, oh Lord, and be my friend. Be my friend, oh Lord, and be my friend. All I want to be, I go the journey. I need a Jesus, oh Lord, to walk with me. I need a Jesus, oh Lord, to walk with me. I need a Jesus, oh Lord, to be my Muchas gracias. Muchísimas gracias.